Hola amigos, hoy a 8 de abril de 2013 quiero rendir un pequeño homenaje a mi amigo Rosendo y he vuelto a montar estos vídeos que vais a ver sobre el injerto de cuña o hendidura. Estos vídeos los había utilizado como muestra en uno de los programas que realizaba valga la redundancia, en el programa Vos Días de la Televisión de Galicia allá por el año 2010. Espero que os gusten y ya así os facilito aprender en un solo vídeo montado la forma de injertar en hendidura o cuña. Hasta pronto. Hoy os voy a hablar de una técnica que se utiliza desde hace muchos años y es la técnica del injertado. Vamos a empezar a ver el proceso, que comienza con la recolección de púas. Como podéis ver, mi amigo Rosendo está recolectando las púas. Rosendo, ¿de qué son estas púas? Estas son de San Juan Rayada. Son exquisitas, por acaso, Es de una maceira, ¿no? Sí. Como veis... Un tipo de mazán de San Juan Rayada que son muy buenas. Por lo menos por mi gusto. Y esto es como todo. Bueno, como veis, se cogen púas de un buen tamaño, de un árbol que se dejó sin podar. Deben ser novas e que teñan unha certa consistencia. Algúnas destas son delgadas, bueno, collémolas, pero non van a valer moito. Pero este calibre sería o idóneo. Así un calibre como este sería o idóneo, porque se é demasiado delgada, o sol pode arrebatala, non é moi boa. Ten que ter así unha certa consistencia, ten máis reserva. Ahora vamos a ver otro paso en el injertado y es la preparación de púas. Os dejo con el experto que os va a comentar cómo se trata. Bueno, en principio teñen que ser púas de ano, quer decir, novas e sanas, porque é moi importante, o índice de éxito é moito máis grande se utilizamos madeira nova e madeira de ano, é dicir, de un calibre aproximadamente como isto, bueno, pouco máis, pouco menos, tampouco non estamos aquí a... O tamaño, pois sabendes, non? Mais ou menos 12 centímetros ou así. Buscarlle partes dereitas, por exemplo, aquí sería un pouco máis complicado de facer unha púa, pero se a fais aquí nesta zona máis, entonces búscaselle un pouco isto, todo o que sea positivo, pois aproveitalo, non? Teñen que ser ramas sanas, non? Non deben de ter enfermedad. Pois non. Temos que topar as mellores ramas e desbotar as que non... As que son de moi mala, que están enfermas ou tal, pois non serían as adecuadas. O mellor é meter así cousa nova e que estean sanas, sobre todo sanas. Pero bueno, para iso xa ten que estar novas tamén. Bueno, ya estamos en el tercer paso, ya nos encontramos en el campo. Veis que tenemos el patrón de donde vamos a injertar las púas y ya vamos a ver cómo se hace este proceso. Bueno, primeiro cortalas, buscarlle unha parte, podendo ser unha parte que sea lisa, para poder traballar mellor, entendes? Porque senón, unha parte que está torcida, pois malamente se pode ubicar a cousa. Carajo, esta, que dura está. Bueno, ya estamos ya casi en el tramo final y vamos a injertar en cuña un malus, una maceira. Ahora vamos a ver ya el proceso final y os dejo con el experto. Bueno, primeiro darlle un corte. O que pasa é que hai que acompañar ca navalla, ca punta da navalla, acompañala, non cortar de plano, cortar sempre ca punta, así hacia aquí, para que quede a piel cortada e queda moito máis liso o corte. Agora, collemos unha cuña, metémoslle unha cuña. E agora é cando preparamos a púa para meter aí. Ten que ser biselada hacia dentro
e hacia a punta. Bueno, esta está un pouquiño gorda, pero bueno, rebaixámosla un pouco, porque senón costa máis en entrar, non é porque teña problema ningún, pero agora está boa. E agora hai que fela coincidir piel con piel. Aí está, ves? Perfecta. Agora sacas a cuña e atamos. Atar tamén é bastante simple. Colles así a punta, prendes aquí e vaiselle dando hacia arriba. Despois aquí en riba apretaselle un pouco para que quede un pouco máis apretada, rematas e andando. Non ten máis que saber. Pasamos ao outro. Bueno, el trabajo ya casi está finalizado y ahora solo queda... ¿Qué queda ahora, Rosendo? Pois tapar, isto é como, bueno, en outros sitios botanlle un mástil, botanlle, hai que lle pon cinta aislante, pero a terra fai a mesma función, é máis ecológico incluso. Tapando, non se ventilan, que é do que se trata. Tapas así, deixaselle máis ou menos 5 centímetros á vista, e trabajo hecho. Así ven, quedan así ben tapadiñas para que non ventilen e non ten problema ningún. As que están de prender, pois prenderán, e nada máis. Bueno, pues ya veis que el trabajo de injertado es un trabajo que con poco de práctica yo creo que lo puede realizar cualquiera, ¿no, Rosendo? Sí. Para aficionados. Eu penso que sí, que o pode facer calquera. É cuestión de ter unha navalla boa, ter un patrón que sea vigoroso, que teña forza, que estea sano. E polo demais eu penso que logo é cuestión de ir probando e vai salir. Non ten maior problema. Bueno, espero que os haya gustado el reportaje y agradecer la colaboración del experto Rosendo. Y os dejo hasta el próximo reportaje. A mandar, chico, a mandar.